De novo con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a José Ramón Romero, alcalde de Boiro. Señor Romero, boa noite, como estamos? Boa noite, moi ben, gracias. Bueno, como lle afecta ou como cree que lle pode afectar a situación que estamos vivindo no país a nivel de Estado, coa política, coas sentencias, cos casos de corrupción que están saindo? Como membro do Partido Socialista, como ve isto ou onde pon o foco vostede? Bueno, a verdade é que a política non está pasando o seu mellor momento, non? As discrepancias que hai e a división que hai a nivel político, pero bueno, a nivel de concello estamos falando de outra cousa totalmente diferente, non? Entonces, totalmente aislado da política nacional e centrado na política local, como non podía ser de outra maneira. E vámonos entonces á política local. Hai unha boa nova que saltaba fai uns días de un proxecto para unha residencia, a residencia Agadea, que ven a suplir e a dar un pulo moi importante a todos os veciños de Boiro, non? Sí, a verdade é que é unha demanda histórica do Concello de Boiro por parte dos veciños e veciñas de Boiro. Alá no ano 2019, cando entramos no goberno, pois nos presentaron máis de 5.000 firmas, unha plataforma que se había creado no ano 2018 facendo esa petición, e nada, puxémonos a traballar ata o día de hoxe, non? E, bueno, hoxe podemos xa anunciar que Boiro vai ter unha residencia de 39 plazas, que vai estar situado no Saltiño, a 2 minutos do centro de saúde, nunha boa situación xeográfica no noso municipio. Xusto enfrente temos unha galiña azul, un terreo de máis de 3.000 metros cuadrados, donde se cedeu o terreo á Asociación Galega de Alzheimer e Demencia, a Agadea, durante 50 anos cunha prórroga de outros 25. Vanse invertir neste proxecto máis de casi preto de 2,5 millóns de euros, e, bueno, donde o Concello non só puxo a disposición os terreos, sino que, bueno, levamos este próximo xoves a pleno tamén unha axuda para a súa construción por un valor de 150.000 euros con fondos propios do Concello para axudar e facer que esta residencia sea unha realidade, e aparte tamén a bonificación do icio, non? Eu creo que é unha boa nova para Boiro. Iso non quita que sigamos traballando para ter unha segunda residencia. Temos xa os terreos que puxemos a disposición da Xunta de Galicia no plan parcial de Barraña. Estamos falando dunha parcela de 5.900 e pico metros cuadrados, donde ten anexa outra parcela de casi 4.000. Estamos falando que entre a parcela de construción máis a zona verde estamos falando de preto de 10.000 metros cuadrados. Seguimos traballando para que iso sea unha realidade e para ter unha residencia tamén de 125 plazas. Xa temos un anteproxecto e, bueno, estamos a disposición da Xunta de Galicia con esos terreos, pero estamos traballando outras opcións, non? Nadia Agadea, que plazos o que, aínda que haxa moita holgura ahora mismo, pero que plazos se barallan, señor Romero? O plazo que se está traballando é iniciar as obras este mesmo ano, e entonces eu creo que é unha boa nova. Iso xa está en marcha, esta residencia de 39 plazas, e o estamos traballando e temos xa opcións para esta segunda residencia de 125 plazas. Xa temos contactos con outras entidades e estamos traballando. O que queremos é materializar dentro desta legislatura esa creación destas dúas residencias. Os maiores necesitan todo, non? É dicir, necesitan, non sei se necesitan todo, pero merecen todo, non? O adjetivo sería merecen todo o apoio e todas as ventaxas para que poidan ter, digamos, que ao final das súas vidas nunha calidade asistencial maravillosa, non? Sí, bueno, ao final nós tamén vamos a ser maiores, non? Estamos vendo que os maiores necesitan uns cuidados e cada vez máis, e para iso está o Concello de Boiro, para poñer esos servicios en
en marcha. Hoxe mesmo estuve ás 12 da mañán reunido cas asociacións de xubilados do municipio, estuve ca Asociación de Xubilados Mar e Terra de Cabo de Cruz, que ten máis de 200 socios, estuve tamén ca Asociación de Xubilados Aroña de Escarabote, tamén que ten preto de 200 socios, e tamén estuve reunido con esta plataforma que dicía antes que solicitaba xa no ano 2019 esta residencia. Estuvemos falando do proxecto desta residencia de 39 plazas, estuvemos falando tamén da residencia que estamos traballando de 125 plazas para a zona de Barraña, e tamén estuvemos falando pois, todos os servicios que temos para as persoas maiores dentro do Departamento de Política Social, non? Entón, bueno, eu creo que foi unha boa xornada, a verdade que marcharon moi contentos polos resultados que lles expuxemos nesta xuntanza e que din emplazados para estar xa reunidos cos socios. Que cambios, digamos que aportou Aboiro a súa alcaldía, non sei se dende o 19 ou polo menos que non se estenda moito, pero en política social, dende que vostede é alcalde de Boiro? Bueno, pois en política social pois hubo muitísimos avances, non? Lle podo dicir que outro proxecto que está a punto de terminar ahora este mes e que se pondrá en funcionamento entre xullo e agosto é tamén ese centro de día de 26 plazas que está construindo a Gadea tamén nas antiguas vivendas dos mestres en Praia Xardín. Eran 3 bloques de vivendas máis unha vivenda unifamiliar que eran da Consellería de Educación da Xunta de Galicia, que levaban moitos anos cerradas, que non tiñan ningún uso, e nós tan pronto entramos no goberno lá no 2019 puxémonos en contacto ca Consellería e o que fixemos é pedirlle a reversión desas vivendas para uso do Concello, non? Bueno, firmamos un convenio con a Gadea, tamén unha cesión durante 50 anos por un dos bloques que está facendo esta centro diurno de 26 plazas, e aparte leva algo novedoso que son unhas vivendas adaptadas, vale, para de respiro familiar, e tamén para aquelas persoas que nun momento determinado que teñan, pois imagine unha persoa maior que teña unha rotura de cadeira e a súa vivenda non sea adaptada para ese tipo de dificultad, pois poda acceder a estes apartamentos, non? Tamén puxemos en marcha outro convenio, neste caso con Ámbar, tamén un dos bloques, e, bueno, preto vai a empezar a facer, acabamos de concederlle a licencia, tamén vai invertir, igual que a Gadea, preto de 1 millón de euros, e tamén van ser a vivendas tuteladas para os usuarios de Ámbar, non? Unha necesidade que veñen manifestando dende fai moitos anos e que, bueno, que está poñendo a Boiro en primer nivel de política social, non? Tamén a vivenda esta unifamiliar tamén a arranxamos, e tamén é unha vivenda de emerxencia, e que, bueno, gracias a Deus de momento ainda non a utilizamos, pero, bueno, sempre hai que tela aí por calquer circunstancia. E agora xa estamos traballando no tercer bloque, estamos traballando nun proxecto que aínda non podo adiantar porque, bueno, estamos traballando en el, e, bueno, a verdade é que en política social pois hubo moitos cambios, non? A parte, se organizou o departamento, a verdade o concelleiro de política social, Raúl Treus, está traballando moi ben. De feito, a Diputación da Coruña está nos poñendo de exemplo dentro dos 93 concellos da provincia do uso do POS social, o uso que lle estamos dando, non? Entremos nese campo do plan POS e das obras que se están facendo, o que vai cambiar e as necesidades que ten Boiro ahora mismo. Entremos aí, entre por donde queira, nos barrios, nas pistas, no todo o plan POS que se está desarrollando e que ahora mismo está en marcha. Pois sí, a verdade é que gracias á Diputación da Coruña os concellos, os 93 concellos, pois temos a verdade que unha holgura, non, económica a hora de realizar obras, non? Eu creo que o POS é todo para os concellos e sobre todo neste caso para Boiro, e o que nos permite a Diputación
é gastar ese diñeiro que nos dá anualmente en aquelas obras que realmente nos pensamos que son obras ou servicios. Obras ou servicios, non? A verdade é que para nós é importante este tipo de axudas que pon a nosa disposición a Diputación da Coruña e, bueno, estamos invertindo en moitísimas obras e servicios, non? Vale, obras e servicios, canto se está invertindo ahora mismo, se pode dar unha cifra e se pode dar unha relación máis ou menos pequena de obras, non? Sí. Non detalle moito, senón non nos chegará o tempo. Sí, a verdade é que temos boiro en obras, podo presumir deso. Neste momento, pois, temos na calle, pois, sobre 7-8 millóns de euros en obras e estamos agora, pois, bueno, facendo modificacións de crédito e, bueno, vamos a poñer agora en estes meses, pois, tamén sobre 3 millóns de euros máis en obras. Acabamos de aprobar unha modificación de crédito con cargo ao remanente o mes pasado e, bueno, van a ser sobre todo asfaltados no núcleo urbano por preto de casi medio millón de euros. Tamén unha obra importante en Cabo de Cruz, a estrada que vai desde a DP 1105 ata a praia de Carragueiros, que se van a invertir 120.000 euros. Tamén na parroquia de Lampón, a calle Padre Joseba Beovides, tamén se vai asfaltar máis o acceso ao porto. Estamos falando dunha inversión de preto de 78.000 euros e tamén unha carretera en Abanqueiro, no centro e o corazón da parroquia de Abanqueiro, que se van a invertir preto de 100.000 euros. Tamén levamos nese modificación de crédito obra importante que é a impermeabilización da plaza do Concello para que non entre agua na plaza de Abastos. Estamos falando dunha inversión de 240.000 euros. Estamos falando tamén de unha obra importante que nos vai prestar axuda a Xunta de Galicia para unha aula gastronómica na Plaza de Abastos, donde vamos a invertir con fondos propios preto de 160.000 euros, pero a obra vais a ir a casi 400.000. E, bueno, e tamén algo novedoso que nos estaban demandando e que non hai nada en todo Barbanza, que son un bloque de 80 columbarios, non? Algo novedoso que, bueno, desde que o aprobamos, pois non fai máis que a xente chamar ao Concello para a compra desos columbarios, non? Bueno, estamos preparando outra modificación de crédito, sobre todo o tema de asfaltado. Sabe que vostede que este ano foi un ano moi adverso climatológicamente e, bueno, e as carreteras necesitan pois unha renovación, unhas reparacións. E dentro das reparacións estamos, bueno, acabamos de entrar no verán, como están as praias, como están os accesos, como está a política, digamos que de turística, de boiro dentro de todo este campo, e non só de costa, sino tamén de interior, porque ao fin e ao cabo o turismo non só vai á playa, tamén vai ás aldeas, vai ás parroquias, non? Sí, bueno, pois nada, xa a principios de maio empezamos a preparar as praias, os principais areales. Ahora, este mesma semana, o venres, xa empezan os socorristas, empezan xa a limpeza de baños, xa se abren os baños na totalidade. Xa empezamos tamén a principios de maio co tema dos desbroces no rural. Sabe que antes non se pode empezar, porque se empezamos antes, aos 15 días, con estos... Volva a crecer, non? Sí, claro, sabe que o mes de maio é loco, entre sol, chuvia, pois en 15 días está outra vez a erva e, bueno, acabamos de poñer tamén en funcionamento unha cuadrilla de 6 persoas a través dunha subvención de Galicia Activa que se vai dedicar a desbroces no rural, o que os propios núcleos. Conte que Boiro ten 117 núcleos de población, pois bastantes que hai que coidar e, bueno, estamos traballando xa dende o mes de maio arreo para ter todo en condicións, non? Xa empeza a haber ambiente, sí, principalmente aos fins de semana, xa hai que viñeron, ademais este fin de semana veo un fabuloso, non? Sí, a verdade é que notamos que cada vez temos máis turistas, non? Quer dizer, que xente que ven a pasar a época estival, e este ano en concreto vimos que se anticiparon, non? Xa a principios de xuño, pois xa empezamos a notar ese incremento, non? Cando realmente empezabas a notar, pois agora despois de San Xoán e sobre todo xullo e agosto, pero si é verdade que este ano xa empezamos a principios de xuño, pois a notar esa afluencia de visitantes, non? Hoxe estamos na noite máxica, non? Cantas cacharelas hai solicitadas con permisos no Concello de Boiro, señor Romero?
Pois máis de 200, non lle sei exactamente o número exacto, pero sí que máis de 200. Está ben así, non? Vostede é dos que van a saltar ou espera que a brasa o lume baixe e que saia unha brasiña pequena? Pois mira, salto, pero cando as circunstancias o permiten, sin arriesgar moito. Non vai a ser, non? Non vai a ser. Non vai a ser, pero as festas xogan un papel importante non só nas aldeas, nos pueblos e nas cidades que se levan, senón que a nivel turístico, non? Son un dos grandes atractivos. Cal é o potencial que ten Boiro para festas de verán? Pois nada, pois xa empezamos as festas en parroquias, xa levamos un par de semanas con festas e ora, bueno, veñen as festas grandes, non? Agora a principios de xullo empezamos as festas de Boiro o 3 de xullo hasta o 8 de xullo, non? Que vamos a ter aí? Son as patronais de Boiro? Sí, son as festas de verán, as máis importantes que temos, sin merecer, naturalmente, as de todas as parroquias que teñen o seu encanto e teñen a súa calidade, pero as festas grandes pois son estas de verano, que son sempre a principios de xullo. A verdade é que están pensadas e feitas para todos os públicos, donde temos unha diversidade de actividades, dende actividades para nenos, para adolescentes, para persoas maiores, donde hai tributos, donde hai grandes orquestas, donde hai grupos, como dicía, para adolescentes que están en auge e donde temos distribuído en varios sitios, non temos localizado solo na Plaza do Concello, temos na Plaza do Concello, temos no Parque da Cachada, na Plaza da Terceira Idade, e este ano, como novidade, pois vamos a tamén ter unha actuación no que é a Plaza da Mancomunidade, onde acabamos de abrir agora un aparcamento fai un par de meses, unha esplanada grande, e este ano vamos a probar tamén a ter unha actuación nesa Plaza da Mancomunidade. A verdade é que está gustando moito o cartel que presentamos fai uns días eu máis a concelleira de Cultura, e eu, bueno, espero que os veciños e veciñas de Boiro lles guste, que disfruten. E o resto podemos ir a Boiro? Claro, exactamente. E invitar a todas as persoas que queiran vir, como non podía ser de outra maneira, e que, bueno, que disfruten das nosas festas e, sobre todo, que disfruten da nosa xente, non? Dos nosos veciños e veciñas que, bueno, son xente agradable, xente moi comunicativa e, bueno, somos la leche. Os de Boiro son dos mellores, non? Hombre, sempre. Os de Boiro son dos mellores. Pero hai máis festas, non? Sí. Claro, mencione, agora xa que se mete, non quede aí, o sea, menciona algunha das outras importantes por parroquias, porque senón vai a ter un problema. Sí, temos festas agora en Cabo de Cruz, ali no Castro, tamén de San Xoán, temos hoxe tamén no Boiro de Arriba, bueno, vamos a ter como non as festas de San Ramón, que están catalogadas, non, como interese turístico galego, temos as festas do Carmen tamén en Cabo de Cruz, temos festas en Bealo, en Abanqueiro, en todas as parroquias, non? Eu creo que todas teñen o seu encanto, non? Claro, e aparte a implicación que leva dos veciños para colaborar, para organizar as festas, para colaborar co Concello, porque en definitiva aí move toda a veciñanza, non? Sí, a verdade é que dedicamos unha cantidad importante do presuposto do Concello para axudar a todas as comisións de festas. Si é verdade que as festas principais as paga o Concello íntegramente, sin cobrarlle un imposto adicional aos veciños, que decir, porque se oyen muitísimos rumores que incrementamos no recibo da agua, que incrementamos no recibo do lixo. Non é verdade, non hai ningún incremento a nivel de impostos para o pago das festas, alén das arcas municipais, tal, pero sí tamén é verdade que contribuímos moitísimo a todas as parroquias, que decir, cantidades tamén importantes que facemos aporte. Para o comercio, hostelería, todo o movimento que hai aí. Efectivamente, pero bueno, eu creo que as festas tamén son importantes, as obras son importantes, os servicios son importantes, pero tamén, oye, hai que algo que invertir en festas, porque tamén hai un retorno, non? Acaba de dicilo agora, para o comercio, para a hostelería, sobre todo. Claro. Entonces, bueno, eu creo que as festas tamén... E é un escaparate publicitario para que a xente, os que non son de Boiro, que os de Boiro xa están ali, pero os outros, temos que ir, e a que vamos?
pois... Si hai festa. Exactamente. ¿No? Si hai festa. E para iso hai que tomar un café antes cos veciños ou non, alcalde? Como lleva iso do café? Sí, a verdade é que é moi Pero contento. toma café moito pola tarde ou pola mañá? Sí, non, pois sí que tomamos café, a verdade é que levamos a bo camiño. O tema non é só un título, sino que sí que levamos café e pastas para os veciños, e a verdade que moi ben, a verdade que volvemos a retomar ese formato de xuntanza cos veciños, a verdade que a mí me gusta, tuvemos unha época aí que estuvemos, bueno, pues preparando todos estes proxectos que se fomos agora presentando, porque o formato é chegar ali, explicarlle as obras e servicios que estamos facendo na súa área de influencia e despois explicarlle o que vamos a facer daqui a final de legislatura e despois, sobre todo, pois escoitalos, non? E a verdade é que as cousas que piden son cousas razonables, cousas asumibles, e hai cousas que se poden facer aos poucos días e outras cousas que, bueno, que hai que esperar un pouquiño máis, e a verdade é que só nos queda unha parroquia que vamos a facer o próximo martes, que é a parroquia de Lampón. Xa fixemos as outras 7 e a verdade é que a experiencia foi moi boa. Outra vez ese retomar eso creo que foi bo non só para os veciños e as veciñas, senón tamén para o equipo de goberno. E nada, faremos agora este martes, faremos un parón agora no mes de xullo e agosto, e xa para setembro empezaremos outra vez ese percorrido outra vez polas parroquias. Eso sempre é importante a hora de recoller demandas, necesidades, que en definitiva o Concello ten que prestar servicios aos veciños, non? Sí, a verdade é que, xa lle digo, sobre todo, para non ser positivo, porque a verdade é que chegamos máis fácil a xente, non? E a verdade é que tamén nos facilita moitísimo o noso traballo, non? Non é o mesmo recibir un por un que xa ese mesmo día, pois evitas que depois colapses tamén o Concello, e además acercas o Concello ao propio territorio dos propios veciños, non? E a verdade é que encantados co formato, o resultado moi bo, e, bueno, a resposta dos veciños e as veciñas de Boiro, pois moi ben, non? Moi educados, facendo as peticións, e a verdade que contentos. Valore o nomeamento de Antón Ribeiro como fillo adoptivo de Boiro. Que importancia ten isto para Boiro e para vostede, para o goberno? Pois eu creo que é unha boa noticia, non? É unha petición que nos fan a comunidade educativa, e creo que é merecido, non? Facer a este periodista e escritor pois que ten tantas obras feitas e que sempre ten a Boiro nelas e se inspira en Boiro, pois facelo fillo adoptivo é unha boa noticia, non? Leva máis de 25 anos morando no noso concello, integrado totalmente no noso concello, é un veciño máis, e este reconocimento creo que é bo para Boiro e creo que é máis que merecido, non? Facer mención que temos solo en Boiro un fillo adoptivo que é Borobó, e un fillo predilecto que é Ramón Martínez López, e, bueno, isto vendría a engrosar pois esas dúas figuras tamén, non? Esas dúas figuras, pois outra figura máis, non? Entonces eu creo que é unha boa nova e unha boa aportación para o noso concello que teñamos veciños deste talante, non? Antes falaba da Diputación, que ademais son do mesmo color e que hai moita sintonía coa Xunta. Como están esas relacións e eses proxectos, señor Romero? Bueno, pois xa sabe que aquí costa moitísimo máis conseguir as cousas, pero, bueno, sabe que non somos de traballar, e é verdade que é unha pena que nos sigue costando moito sacar as cousas adiante, pero, bueno, como somos moi tenaces, pois vamos sacando as cousas. A verdade é que depende das consellerías, depende dos departamentos, uns mellores, outros peores, pero, bueno, vamos avanzando. Bueno, paramos nos no verán, vostedes de festas, porque temos que parar para ir ás festas de Boiro neste caso, logo volvemos. No verán, como vai a ser para o señor alcalde? Pois a verdade é que cheo de aptos, a verdade é que se duplica, se xa no inverno temos moito traballo, pois no verán moitísimo máis, non?
non só é o traballo diario, sino os actos protocolarios que temos, non? Hai que ir a todas as festas, hai que ir a todos os actos, a todos os eventos deportivos, a todos os eventos culturales, e a verdade que un ten unha xenda pois grande, non? Bueno. Pero bueno, o soportaremos e cargaremos as pilas e voltaremos con forza para o novo curso. Vostede é máis de playa ou máis de paseo? Pois a verdade que non me gusta moito a playa, non me gusta moito o sol, pero bueno, hai que ir á playa porque a familia tamén o demanda, pero bueno, de playa o no chiringuito tomando a caña, pois perfecto. O a posta do sol? Sí, o posta do sol, exactamente, pero bueno, sí que algo de esforzo, algo de sacrificio hai que facer. Moi poucos días, a verdade que máis dos que... No, pero por falta de tempo tamén. Sí, por falta de tempo, pero bueno, algún día sí que caerá. Bueno, señor Romero, ten vostede, chegamos ao final deste camiño, pero ten vostede un minuto para decir o que vostede queira ou invitarnos a todos a ir ás festas. Pois nada, vamos a aproveitar. Ou as dúas cousas. Vamos a aproveitar para invitaros a todos os ointes que se acerquen dendo 3 ata 8 de xullo a Boiro, e espero que lles guste o cartel que temos, que disfruten do noso concello, da nosa gastronomía, da nosa hostelería e sobre todo da nosa xente. E nada, por parte deste equipo de goberno, que dicirlle aos veciños e veciñas de Boiro que seguiremos traballando a prol deles e que seguimos traballando con ganas hasta final desta legislatura e que encararemos a próxima con moita energía. Estamos a un aniño, todavía hai que falar moitas cousas, todavía hai que falar de proxectos e a ver como rematan todas estas obras, porque as eleccións son en maio, o examen en maio do ano que ven, o sea que... Sí, no, a ver, nos xa temos todo programado de aquí ata maio do ano que ven, e ora ejecutar todo o que temos programado. Eu creo que xa temos os deberes feitos e agora simplemente que non teñamos atrancos e que podamos ejecutar todo o que temos planificado de aquí ata o próximo ano. Señor Romero, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos, hasta unha vindeira ocasión que será despois do verán, pois moi bo verán e moi boas festas. Igualmente, moitas gracias. Nos vamos a publicidade, damando os patrocinadores, volvemos un instantiño e recibimos a Ana Granja. Ele é a portavoz do Partido Popular no Concello de Vilagarcía para analizar precisamente a xestión do Partido Socialista co seu alcalde ao frente, Alberto Varela, e o resto que nos queira contar do Concello de Vilagarcía. Así que non o perdan, dentro deste instantiño volvemos.